Ante la casa esta, quizás no. Esta zona. A Rúa Real. Hay un libro que me gusta siempre citar, que de Otero Pedrallo, que se llama Un libro de los amigos, que es un libro valente, porque está feito en el franquismo, donde recorda los seus amigos represaliados por el levantamiento franquista. Entonces, tengo un recordatorio, una nómina, una relación de personas víctimas de la represión. Por casas, Manuel Luis Freire, donde fala de Manuel Luis Freire, di Otero Pedrallo, sempre a Rúa Real foi ágora de vos conversadores. E creo que estaba vindo a que aquí, durante o século XIX, que o primeiro terzo do XX, houve tertulias. Para empezar, a tertulia máis famosa de Galicia, que foi a Cova Céltica, e que debeu de andar por aquí, pola Rúa Real, ou na continuación, Rego de Auga, tivo tres ubicacións máis ou menos, houve algún momento que estaba, se este número 36, creo que era o número 32, algún momento, ¿no? Aquela tertulia dos regionalistas, primeiro con Andrés Martínez Salazar, editor importantísimo, que a continuou Eugenio Carré Aldao, tamén editor importantísimo, e entón, nese ambiente regionalista, quizáis os nenos así mandades da fala, pois tamén algo deberon de vivir. O caso é que, cando veñan as editoriais nacionalistas, as irmandades, con Leandro Carré e con Anxe Casal, pois levantan eses establecementos nos mesmos espazos. Aquí estaba a editorial, primeiramente, LAR. Despois, foi NOS. Entón, LAR é importantísimo, porque sacou unha colección moi popular, que cabía nos petos, as edicións de petos, que eran os contos. Tres anos despois, por sabienzas entre socios, quizás, entre Leandro e Casal, Casal queda definitivamente co establecemento e é onde funda a editorial NOS, e non solamente estaba aquí NOS, sino que tamén estaba o local das Irmandades da Fala, estaba a redacción da Nosa Terra, e tamén estaba o taller de costura da súa dona, María Miramontes, que axudou a soster todas as súas empresas. Esta placa colocouse por ocasión do seu centenario e conseguimos que o Concello da Coruña colocase esa placa porque eran tempos de Paco. Un pouco máis adiante por aí hai tamén dúas placas interesantes. Unha é a da revista Alfar, está considerada por moitos como a revista, a vanguardista máis importante que se fixe en España, Alfar. Estaba da man como diseñadores gráficos de dous artistas, un coruñés e outro, ainda que non era coruñés, que era de Zaragoza, pero estaba ubicada aquí na Coruña. Os artistas foron Francisco Miguel e Luis Wizzi. Os dous serían represaliados, serían mártires no ano 36. Entón a placa sobre mármore branco está nese edificio tan bonito, modernista, unha das casas modernistas máis bonitas da Coruña, do arquitecto Julio Galán, e sobre o mármore están grabadas as letras. Alfar foi unha obra da que estiveron presentes vanguardas europeas, americanas, españolas, e tamén estiveron presentes os das Irmandades da Fala. É un pouco pegado tamén a esa casa de Alfar, hai unha placa que lembra que aí Picasso fixo a súa primeira exposición. Picasso creouse aquí na Coruña en 4 anos que estivo, entre 1891 e 1895. Era unha fábrica, unha tenda de paraugas, e aí expuxo. O pai de Picasso, que era que traballaba na Coruña, trouxe a familia, mantivo relación coa xente da Cova Celta. Non é extraño que o que pinta Picasso seña o médico da familia, que é don Ramón Pérez Costales, republicano insigne, ministro na Primeira República, que foi quen atendeu a familia absolutamente en todo. Foi o que lles buscou o local onde se instalaron, na casa, aí na Praza Pontevedra. Foi o que atendeu a irmá de Picasso, que morreu aquí na Coruña, como médico. E bueno, acabamos de dar o dato ese de que o pai
estaba próximo, formaba parte do círculo da Cova Céltica. E vamos con marcha cara ao Teatro Principal da Coruña, vale? Ben.